Adxudicada en Ribeira a instalación dun circuito de pump track e outras melloras na Vieiteira. A empresa que logrou a mellor puntuación para ambas ofertas foi Construcciones Sanspal. O Concello de Ribeira vende informar da adxudicación con carácter provisional da instalación do circuito de pump track no complexo da Vieiteira, así como outras melloras para este espazo. Así no que se refire ao citado circuito, a empresa que acadou a mellor clasificación foi Construcciones Sanspal, cunha oferta de 37.510 €. De acordo co proxecto elaborado, o circuito disporase nunha superficie de 800 metros cadrados. Contará cun trazado parecido a un boomerang, con curvas comprendidas entre 70 graus e 170, e cinco rectas definidas por distintos obstáculos, ata sumar unha longitude de corda de 100 metros. Todo o percorrido manterá unha anchura de 1,80 metros. As obras necesarias incluen a limpeza e nivelación do terreo, canalizacións de auga, perfilado de obstáculos, revisión e proba do circuito en terra, asfaltado, sinalización e acabado de zonas internas do trazado. A mesma licitación incluía tamén outras obras, como a mellora no vestiario do campo de fútbol da Vieiteira, na terraza situada en riba da sauna e no almacén situado nas inmediacións da pista de atletismo. Para este lote, tamén foi Construcciones Sanspal a empresa mellor clasificada con oferta de 29.645 €. O conxunto da actuación conta cunha achega procedente de Vicepresidencia e Consellería de Presidencia, Administracións Públicas e Xustiza, o Aveiro da Orde do 12 de decembro, pola que se establecen as bases reguladoras e se convocan subvencións para a creación ou mellora de infraestructuras, dotacións, instalacións e equipamentos vinculados á prestación de servizos municipais destinados a concellos de Galicia para o 2020.